A Alameda de Santiago foi o lugar escollido por Compostela Aberta para presentar a súa chave da igualdade. Ata esta zona da cidade desprazouse o candidato xunto coas mulleres que forman parte da lista para presentar as súas propostas neste eido e fixérono a carón da estatua das Marías, símbolo, din, de valentía. Foron capaces de coser as súas roupas e as súas vidas. E nas súas excentricidades ou aparentes excentricidades recuperaron soños de liberdade, de cor, de colorete, de carmín. Para nós son o exemplo de valentía, de resistencia, de luminosidade. Compostela Aberta comprométese a incluir a igualdade de xénero de xeito transversal en todas as súas políticas, ademais de prever a creación de plans específicos para a erradicación da violencia de xénero. Necesitamos un programa de prevención, de atención y de actuación con respecto a violencia machista, un plan integral de coordinación de propostas, de axudas contra as agresións sexistas. Necesitamos abrir a Casa de Acollida. Foi pechada en 2007, despois de 13 anos de funcionamento. Precisamos para Compostela que se reabra esa casa, unha casa tamén para a esperanza e para a integración das mulleres. O obxectivo último é traballar pola igualdade real entre homes e mulleres.